A historia da muller romana de Galaecia é unha aventura a través da natureza. De valentía e coraxe fronte ao inimigo exterior. E a cordialidade dispensada a quen visitou as súas terras. Unha viaxe no tempo, cheo de paixóns como o apego á terra, a atracción polo mar, o culto aos seus deuses e a maxia das crenzas galaicas que coa néboa e a choiva, tantas veces presente, impregnan de misterio un territorio máxico. A muller romana de Galaecia tivo unha participación activa na sociedade superior a doutros povos, e mesmo un certo protagonismo do feminino sobre o masculino que sobrevive na Galicia actual, especialmente no ámbito rural. Pero que houbo antes da chegada de Roma? Inmediatamente antes, a civilización castresa. A vida da muller na civilización castresa, previa á chegada dos romanos, non é fácil de definir, posto que as fontes son escasas. As fontes para o estudo da cultura castresa son moi escasas, e este problema se agrava cando o obxecto de estudo é a muller. Aínda así, esta cultura analízase dende dúas áreas de coñecemento, a prehistoria e a historia antiga. Esta coincidencia pódese explicar porque, por unha parte, a cultura castresa é ágrafa, non ten escritura, pero, por outra, temos fontes escritas que proceden do mundo romano. Esta característica tamén va a condicionar a fonte, porque é unha persoa foránea, é alguén que non coñece de dentro a cultura, e, por outro lado, vai no facer dende unha mirada de superioridade, porque o que intenta esta persoa é xustificar o beneficio da conquista. Os romanos o que van traer é a culturación de uns povos indígenas e que son bárbaros, que son salvaxes, que non teñen esas características que van traer a orde ás súas vidas. A cultura castresa destaca pola protección do poboado, como se plasma na selección do asentamento ou na construción de murallas e fosos. Apiano inclúe a muller no ámbito guerreiro e menciona a súa valentía equiparándoa aos homes. Décimo Xuño Bruto dirixiuse contra os brácaros, e tamén loitan con eles as mulleres armadas e loitan con gallardía, sen que ninguén retroceda e volva ás custas, nin bote ningún laio. De cantas mulleres eran apresadas, unhas volvían as mans contra sí, outras degolaban os seus propios fillos, preferindo a morte á escravitude. O principal obxectivo da sociedade castrexa era a supervivencia, e a muller desenvolveu un papel moi significativo. No matrimonio castreso, as mulleres eran entregadas ao seu marido polo seu irmán, non polo seu pai. Así mesmo, eran as mulleres as encargadas de concertar os matrimonios dos seus irmáns. Estrabón afirma que nas poblacións do norte da Península Ibérica había algo así como unha xinecocracia, un goberno das mulleres. Esta explicación solo é comprensible na actualidade porque as noticias que el dá sobre as formas de matrimonio, as formas de herdanza destas poboacións son distintas ás dos gregos. Parece ser, por tanto, que aquí as mulleres desenvolvían un papel no matrimonio, non eran unha mera mercancía que pasaba entre homes, de feito se lle buscaban as mulleres aos seus irmáns e tamén tiñan dereito a herdanza, algo que na Grecia antigua non existía. Por tanto, podemos falar de un goberno das mulleres? Non, pero sí dunha maior presencia do sexo femenino dentro da vida cotidiana destas comunidades. E a relación coa natureza e coa auga constituía a esencia mesma desta terra. A sociedade castrexa gozaba das saunas e baños de vapor xa desde os séculos V e IV antes da nosa era. Hixiene e saúde en palabras de Estrabón. Sábese que se trataba de baños de vapor non lúdicos.
Algúns investigadores creen que era unha forma de adorar a divinidades indígenas como Nadia e outras deusas de natureza acuática. As saunas galaicas eran espacios rituais, pequenos santuarios urbanos, dedicados seguramente a rituais de xóvenes guerreiros, pero tamén é moi posible que fosen espacios consagrados á fertilidade femenina, concretamente a rituais vinculados cos nacementos, e auspiciados posiblemente pola deusa Nadia, unha deusa galaico-lusitana supralocal moi importante, deusa con atribucións relacionadas coa lúa, coa fertilidade. As mulleres xuntábanse na sauna en homenaxe a estas divinidades e diríxense en procesión ao río, onde realizan unha serie de ofrendas de petición ou de agradecemento de alimentos, flores e libacións, vertendo líquidos sobre o río. A afastada tranquilidade que ofrecía pertencer ao confín atlántico pronto se viu interrompida por un inimigo ansioso, o Estado romano. O primeiro achegamento dos romanos ao noso territorio produciuse no ano 137 a.C., cando 10º Xuño Bruto, xeneral romano, decidiu emprender a conquista do solo galaico. A beira do río Letes ou Limia, as mulleres decidiron axudar recorrendo a unha superstición mortal. As galaicas estendemos entre os soldados o rumor de que as augas do río facían esquecer o seu pasado. Ademais, causaban a morte. O noso engano produciu tal pánico que as lesións romanas negaronse a continuar. Atrás! Atrás! Non crucedes o río. Se o cruzades, perderedes a vosa memoria. Atrás todos! Volvedes sobre os vosos pasos. Niégome a atravesar este río maldito. Atrás todos! Con todo, o xeneral romano non se deixou amedrentar e para demostrar ás súas tropas o absurdo da superstición, atravesou o río e comezou a chamar os seus homes un por un. Décimo Junio Bruto, como ciudadano romano de condición patricia, tenía los tria nomina, praenomen, nomen y cognomen. Las mujeres romanas, sin embargo, solo tenían el nomen paterno, lo que indicaba la sumisión al pater familias, con lo cual un ejemplo válido sería Cayo Julio César. ¿Y qué nombre tendrían las mujeres de su familia? Julia. Si había varias hijas, serían Julia Prima, Julia Secunda, Julia Tercia, o si había solo dos, Julia Mayor, Julia Minor. Sin embargo, tenemos una gran ventaja, las mujeres romanas de la Galaecia, porque comienza el Imperio Romano, ya ha terminado la República, y en ese momento las mujeres que van conquistando cada vez más una mayor independencia llegan a gozar de los tria nomina. En Canto, seguindo camiño, chegamos a un lugar onde os montes polos que íamos abríanse e formaban un espectáculo de natureza sen fin. Corría o Miño, que desembocaba no Océano Atlántico, onde comeza a historia romana de Galaecia. O meu nome é Xeria. No século IV escribín un relato de a viaxe que realicei a Terra Santa, no Oriente Próximo, coas descripcións dos lugares maravillosos que visitei. Pero antes gustaríame compartir convosco a historia da muller romana da miña terra de orixe, Galaecia. Quen era Xeria? Pois non temos máis documentación para saber quen era ela que o seu propio escrito que nos deixou, o seu coñecido itinerario, que é un diario feito día a día, desde que emprenda a súa viaxe, vai a Constantinopla, recorre toda a Palestina e vai hasta o Alto Exipto, hasta a Tebaida, para visitar ali os monxes taumaturgos que vivían naquela zona. E logo regresa e volve a pasar polo Sinaí, pasa logo por Xerusalén, onde vai vivir ali a Semana Santa e vai nos a describir día a día, e regresa hasta Constantinopla e aí perdemos o fío dela porque probablemente pode ser que morrera por ali.
Desde o comezo da conquista, Hispania quedou dividida en dúas provincias, Hispania ulterior e citerior. No ano 27, Augusto dividiría Hispania ulterior en dúas provincias, Bética e Lusitania. Ao concluir as guerras de conquista do noreste peninsular, Augusto ampliou os límites da citerior, incluindo o noso territorio, e xa no século III o emperador Diocleciano dividiu a antiga citerior en tres: tarraconenses, cartaginenses e a miña Galaecia. Galaecia, como provincia romana, tivo uns límites territoriais moi flutuantes, identificada co territorio non só das tribus galaicas e próximas, senón con parte doutros territorios pertencentes aos astures e lusitanos. Para a súa mellor administración, Galaecia quedou dividida en conventus, cada un coa súa capital de nova creación, que actuaba de centro político, relixioso, administrativo e xurídico. O Conventus Lucensis, con capital en Lucus, Conventus Bracarensis, con capital en Brácara, e Conventus Asturicensis, con capital en Astúrica. Desde o século II antes de Cristo ata o século IV no que vive a nosa protagonista Eseria, os límites territoriais da Galaecia sofriron varios cambios. En a sede deses conventus, o gobernador recibía a poboación para poder impartir xustiza. E desde o meu nacemento sempre fun unha muller moi curiosa. Sempre sentín a necesidade de saber máis, de coñecer a etnografía presente no noso territorio. E preocupeime por descubrir a nosa realidade social, histórica e xurídica como mulleres romanas. Nos meus estudos descubrín que, como a conquista desta terra foi tardía, cando Roma chegou aquí as estrictas condicións nas que viviron as súas mulleres en ocasións víronse suavizadas. A romanización ou a transformación cultural e social de Hispania cara as formas da civilización romana foi modificando os nosos costumes ata adoptar o modo de vida do imperio. Unha vez que se produce a conquista militar do territorio, o seguinte paso é a romanización. A romanización consiste que todos os aspectos da vida vanse ver transformados polas costumes romanas. Este proceso é lento e vai afectar a todos os aspectos da vida dun individuo. Na Galaecia tardouse moito en completar o proceso de romanización. A condición de estranxeiras era a que prevalecía, e só co paso do tempo conseguiuse a cidadanía romana. Os poucos, coa concesión da cidadanía aos maxistrados municipais e ás súas familias, Galaecia foise convertendo nun territorio non só romanizado, senón tamén cidadán. Coa concesión do Ius Lati por parte do emperador Vespasiano no ano 70 da nosa era, concedeuse a latinidade a toda Hispania, o que produciu o incremento de cidadáns na Galaecia con mulleres xa plenamente integradas na sociedade que adoptaron os costumes e usos femininos do mundo romano. Cando finalmente se impuxo a civilización romana, a súa estrutura social era moi diferente. As súas desigualdades pronto se deixaron ver no noso territorio e, como sempre, afectaron principalmente ás mulleres. A muller romana era tida en conta polo dereito romano para tela sometida, para poder controlala, e dependendo da súa condición social, a situación xurídico-social sufría notables cambios. Unha muller pertencente á élite romana gozaba de mellor posición que unha plebea, mentres que a escrava soportaba as peores condicións. En relación a la situación de la persona en la antigua Roma tenemos que diferenciar tres estatus. El status libertatis, que permite distinguir entre ciudadanos libres y esclavos, que son aquellos que no tienen personalidad jurídica propia. El status civitatis nos permite distinguir entre quienes habían accedido a la ciudadanía, los peregrini y los latini. Los ciudadanos romanos o cibes eran los únicos que disputaban de derechos de carácter
público y privado, entre los cuales se encuentran el derecho de acceso a la magistratura, el derecho de sufragio, el derecho a acceder también, como ya he dicho, al ejército, a las legiones y finalmente la posibilidad de apelar una sentencia condenatoria a la pena capital. Los derechos de carácter privado tienen que ver con la posibilidad de ejercitar o ejercer actividad comercial, de otorgar testamento para disponer de sus bienes, para después de su muerte contraer matrimonio legítimo y defender sus derechos en un proceso. Dentro do status libertatis, unha escrava podía ser sometida a goce sexual sen que se considerase un acto de explotación, xa que as escravas pertencían ao seu dono. Ademais, unha cidadá libre, pero moi pobre, podía verse obrigada a exercer a prostitución, en ocasións enganada coa promesa dunha vida mellor. Os censores tiñan moi en conta estas accións contra a moral establecida, engadindo no censo unha nota de infamia contra elas que supuñía a morte civil para estas mulleres supostamente libres. El heno y la lena eran los proxenetas que se encargaban de explotar y abusar sexualmente de las prostitutas en época romana. Además, hay que señalar que existía una doble moral. Por un lado, eran personas consideradas indignas y por otro lado, eran necesarias en contraposición al honor que existía en la mujer matrona. Por otro lado, se producía la captación de niñas a lo largo del imperio que bajo el señuelo y el engaño formaban parte de una red organizada de prostitución. A nena, a moza, a muller estaba suxeita ao status familiae, quedando sometida ao home, ao seu pater familias, sempre en posición de inferioridade. O patriarcado era esencial na configuración social romana. O meu nome é Flacinia Severa. Aquí sace o meu marido, o meu pater familias, Cayo Arruntio Sereno. Pientísimo, piadosísimo, un home que mostrou e viviu baixo a virtude romana da pietas ou obrigación moral. Para el jurista Gallo, nos cuenta que entre las personas romanas, quives y libres, existían dos grandes grupos. Por una parte, los sui iuris, personas independientes, que no estaban sometidas a la tutela de nadie, a excepción de las mujeres, que si querían realizar actos jurídicos e importantes, necesitaban la autorización de su tutor. Debían solicitarle a este dicha autorización. Por otra parte, la mujer tenía una limitación, jamás podía ostentar la jefatura familiar. Otra clasificación son las personas alieni iuris. Estas personas, tanto hombres como mujeres, eran dependientes, dependían de la potestad del pater familias. O pater familias tivo no mundo romano arcaico o dereito de vida e morte sobre os que estaban baixo a súa patria potestade, incluídas as mulleres. Co paso do tempo mudaron feitos e dereitos, aínda que a muller tivera que estar sometida a potestas do pater familias, a manus do seu marido ou a tutela do titor polo feito de ser muller. Pero tras a expansión da República Romana e despois das leis de Augusto de finais do século I, antes da nosa era, a posición da muller melloraría, obtendo unha maior liberdade. Xa conseguira con anterioridade a posibilidade de contraer matrimonio sine manu, é dicir, non dependendo totalmente do seu marido. Pero con Augusto conséguese que unha muller con 3 fillos xa non teña titor, dispoñendo entón dunha maior liberdade persoal no ámbito dos negocios. En la antigua Roma, las mujeres sui iuris, que no estaban sometidas a potestad de ningún hombre, sin embargo, se veían obligadas a estar sujetas a una tutela perpetua, como no, por parte de un hombre, la conocida como tutela mulierum. Bien es cierto que tuvimos una gran ventaja, las mujeres romanas de la Galaecia,
puesto que cuando llega el emperador Augusto, decide con su legislación caducaria que las mujeres nacidas libres, las ingenuas, que tengan 3 o más hijos, no estén más sometidas a la tutela, se vean libres para siempre, o las libertas, es decir, las mujeres que han sido manumitidas o liberadas. Puesto que la conquista de la Galaecia termina en la época de Augusto, las mujeres romanas de la Galaecia que cumplan con estas condiciones no estarán nunca más discriminadas por su condición femenina y, por lo tanto, sometidas a tutela. O amor non primaba no matrimonio romano. O paterfamilia xunto co futuro marido decidían o destino da muller romana e o seu valor. 2 requisitos eran necesarios para poder contraer matrimonio. Ius connubii, ou dereito de poder contraer xusto matrimonio, e affectio maritalis, ou o desexo de contraer matrimonio. Pero non significaba amor verdadeiro, senón a intención de querer ter ese vínculo que podía desaparecer en calquera momento. Xa que logo o matrimonio concebíase como unha situación de feito, con efectos xurídicos. El matrimonio en la sociedad romana constituía uno de los pilares fundamentales tanto en la esfera pública como en la esfera privada. Cabe hablar de 2 tipos de matrimonio, el matrimonio cumano y el matrimonio sinemano. En el matrimonio cumano, la mujer pertenecía a la patria potestad del marido, abandonando por ello la patria potestad del padre. Tenía un carácter fundamentalmente religioso y solemne. Frente a este matrimonio, el matrimonio sinemano, la mujer seguía perteneciendo a la patria potestad del padre, no así la del marido. Solo los hijos concebidos en justo matrimonio se seguían teniendo la patria potestad del padre. En este matrimonio, fundamentalmente, las solemnidades decaían y era la voluntad de las partes la que constituía y validaba el matrimonio. A muller romana tiña asumido o seu rol dentro do matrimonio. O dote, res usoria, que ofrecía o pai ou o marido, eran bens propios da muller, que pasaban a disposición do seu marido tan só en canto o matrimonio durase, xa que cando o matrimonio rompía por unha neglixencia ou acción xurídica do marido, nese caso quedaba obrigado, normalmente, a restituir os bens totais. Así, o dote funxible podía devolvelo cunha cantidade idéntica aos bens percibidos, mentres o resto debía ser reintegrado en especie, é dicir, devolver os mesmos bens que percibira como dote, reparando incluso os danos e perdas daquilo deteriorado ou perdido. El significado jurídico patrimonial de la dote es que había una exacta equivalencia entre los bienes que se entregaban al marido y los bienes que éste tenía que restituir luego. Eran exactamente esos bienes. Y si no, un juez condenaba al marido a restituir esa cantidad en dinero, pero esos bienes siempre se devolverían. Os romanos vían nos mores e no bo comportamento un dos alicerces da solidez da comunidade, e calquera atentado contra os bons costumes era duramente castigado para preservar os boni mores, un dos edictos que o pretor considerou oportuno para protexer as matronas romanas foi o edictum, attentata pudicitia, que sancionaba os atentados ao pudor femenino cometidos por homes. Entre as afrontas destacaban os piropos e outros adxectivos na rúa, sempre cando as mulleres agraviadas cumprisen coas normas establecidas de vestimenta e protección. En el mundo romano, la pudicitia, el pudor, era una virtud moral superior exigida a toda matrona romana que quisiera gozar de una reputación superior en esa sociedad. Tuvo lugar un edicto del pretor para proteger el ultraje contra el pudor de esas matronas, pero no en consideración al ultraje sufrido, sino para preservar las buenas costumbres. Ese edicto que preservaba el pudor de esas mujeres romanas no perseguía la protección, que era lo que nosotros podemos entender, sino en realidad preservar los bonimores necesarios para que las mujeres tuviesen el pudor
y la moral exigida como virtud a todas las mujeres romanas. Baixo a miña condición de muller de clase alta en Roma, puiden observar como diferentes paterfamilias deron a liberdade a algúns dos seus escravos ou escravas, por confianza, por amor ou por caridade. Este acto de liberación era a manumixio, podía ser civil con efectos claramente positivos xa que conseguían a liberdade de dereito ou manumisións pretorias, que outorgaban unha liberdade de feito. La manumisión era un modo de extinción de la esclavitud. En ese momento en el imperio hay dos modos de extinción, la civil y la pretoria. La civil es una manumisión de derecho, por lo tanto esto implicaba que el dueño concedía la libertad, por ejemplo, a través del testamento, y ese esclavo quedaba liberado. Sin embargo, la manumisión pretoria era de facto, no tenía esa eficacia jurídica. Un ejemplo de la manumisión pretoria era interamicos, en el cual el dueño concedía la libertad entre amigos, pero luego el esclavo tenía que conseguir probar esa situación ante el pretor, que era el que concedía la libertad. Un par de ejemplos simplemente de cuál era la situación o la condición de una mujer libre y esclava. Marcial, en uno de sus epigramas, nos habla de cómo Subílica, la mujer encargada también de la villa en el campo, le trae los divinos tesoros de la huerta. Y como entre esos divinos tesoros también están algunas hierbas afrodisíacas, lo que nos habla de cómo las mujeres, tanto libres como esclavas en este caso, pues se dedicaban a eso que podemos llamar hoy en día conocimientos subalternos, que por otro lado se siguen dando en muchas zonas de España. El segundo texto nos habla ya de esclavas que viven en el medio urbano, en la ciudad. Es un texto de Plauto, de una de sus comedias, y hay dos prostitutas, probablemente esclavas o que han tenido origen esclavo, bueno, pues cuentan el ajetreo que supone el acicalarse, el cuidarse, todas las tareas relacionadas con el cuidado personal, que, como bien ha visto el profesor García Jurado, probablemente era una parodia de lo que las matronas, es decir, las mujeres libres, hacían en su día a día. A muller romana tiña ademais outras restricións, como non poder desempeñar cargos públicos, non poder acceder a unha maxistratura, non servir no exército e a incapacidade para desempeñar oficia virilia, traballos considerados só de homes. Liberadas, pero non libres. A auga é unha constante na miña terra. A auga deu-nos riqueza, deu-nos saúde desde tempos inmemoriais. Os meus coñecementos de grego e latín servíronme para descubrir a vida de galaico-romanas como Calpurnia, Habana e Boso. O seu nome xa era especial. Bo día. Bo día. Chámome Calpurnia, Habana e Boso. Gustaríame gravar unha inscripción para unha ara. Pois a mestura de culturas, a castresa e a romana, conduciu a que Calpurnia puidese adaptar o seu nome indíxena ao romano, evitando o número que tanto diminuía a posición femenina dentro da familia. Sabemos dela porque ofreceu un exvoto nunha ofrenda ás ninfas. Cumprindo a miña promesa, ofrezo esta ara en honra ás ninfas salutíferas. Divinidades romanas das augas, tamén asociadas aos mananciais termais e medicinais. É probable que a tradición indíxena relacionada coas augas de carácter terapéutico relixioso adaptásese en época romana do mesmo xeito que fixo Calpurnia co seu propio nome. A expresión expisu na inscripción indica agradecemento pola curación. Parece ser que era común a práctica de incubatio, que consistía en pasar a noite no lugar sacro ao que se peregrinou. Durante o soño, a divinidade, neste caso as ninfas, revelaban á enferma a vía de curación, nesta ocasión a través das augas mineiro-medicinais. Calpurnia Habana Aeboso fue una mujer romana de la Galaequia del siglo II después de Cristo que dedicó un ara votiva a las ninfas. El texto es muy interesante y dice así: Calpurnia Habana Aeboso cumplió gustosa su voto a las ninfas bajo la inspiración de un sueño. Y es interesante
porque para ello Calpurnia había realizado previamente una peregrinación, un viaje en el que una mujer que teóricamente es doméstica se desplaza a un espacio público y supera todos los peligros que ello conlleva. Además, se realiza a través de la ceremonia de la incubatio, un sueño, con lo cual también tenemos aquí una especie de fusión entre culturas preexistentes con cultura romana. Esta práctica de desfrute da auga termal estaba moi estendida. Por exemplo, na capital do convento xurídico lucense, Lucus Augusti, constátase a explotación de mananciais mineiro-medicinais en forma de termas. A cultura do baño é un dos elementos máis característicos do Imperio Romano. Xustamente a construcción de edificios para que a xente puidera bañarse, acudir a eles non solamente para a higiene, pero tamén para a saúde, para o feito social, para relacionarse, incluso facer negocios, era un feito cotidiá e un dos elementos máis importantes de cada día. Lucus Augusti, unha capital de Galaecia fundada por Paulo Fabio Máximo, legado do emperador Octavio Augusto. Augusti implica un pacto entre a cidade e Augusto a cambio da paz. Unha impoñente muralla protexía a cidade con 85 torres. 10 portas comunicaban co exterior. No interior desta muralla desenvolvíase a vida dunha matrona romana, con certas restriccións, como non poder actuar de xeito habitual nun xuizo, non poder acceder a cargos públicos como magistraturas romanas ou diferentes limitacións nas herdanzas. Os inicios do cristianismo non foron fáciles, porque os seus obxectivos ían en contra da relixión do Estado romano, situación que provocou persecucións en Galaecia e o xurdimento de mártires cristiáns, como Santa Mariña. A tradición conta que Mariña, filla dun gobernador romano de Galaecia, converteuse ao cristianismo influenciada pola escrava que a criaba. Ante isto, o seu pai repudiouna. Olibrio, un alto funcionario romano, decidiu cortexala, pero ela non cedeu ás súas insinuacións. Como consecuencia da súa negativa, Olibrio infrinxiulle diferentes torturas. Unha delas foi queimala nun forno subterráneo ao pé do castro de Armeno. A lenda afirma que Mariña salvouse por intervención divina, cando San Pedro abriu co bastón un buraco no teito do forno que lle permitiu escapar. Mais os tormentos non acabaran para ela, e finalmente os romanos cortaronlle a cabeza. Moitas destas mulleres deberon someterse a xuízo, e non só por ser cristiás, xa que calquera acto ilícito cometido por unha muller tería unha condena maior que se fose realizado por un home. Polo grave delito que cometiches, condénote ás minas. Os xuízos levábanse a cabo na sede do Conventus Iuridicus, ou distrito xudicial. Vos, mulleres, hazme tal a condeno. Actuando como xuíz ordinario o gobernador provincial. O proceso duraba o tempo que estimaba o gobernador e decidía libremente que testemunhas e probas aceptar. En Galaecia, os condenados nos xuízos públicos podían terminar nas minas, por exemplo, as médulas, traballando na explotación das minas de ouro, o noroeste dos montes Aquilanos, xunto ao Val do Sil. A peor condena que podía sufrir unha persoa era o traballo nas minas, onde moi probablemente acabarían os seus días. No caso das mulleres, distinguíanse 2 graos de condena: metallum, máis duro, e opus metalli, con caderas menos longas e rígidas. Unha terceira categoría constitúea o Ministerium Metallicorum, como se recolle nun texto de Ulpiano do Disexto, 48-19-88. As mulleres adoitan ser condenadas a perpetuidade, ou temporalmente, ao servizo das minas. E de igual modo tamén as salinas. E se verdadeiramente fosen condenadas a perpetuidade, constitúense como escravas da pena,
e se son condenadas temporalmente, reteñen a cidadanía. Non só había condenadas nas minas, senón que se sabe da presenza de mulleres libres que desempeñaban distintos oficios, todos eles esencialmente femininos. Estrabón, ao referirse ás minas de ouro do noroeste peninsular, escribiu: unhas mulleres con anciños recollen o mineral e lávano en cribas tecidas en riba dunhas caixas. E con esta mostra de pequenas liberdades, chegamos case á época da nosa protagonista, Exeria, unha muller moi especial, con posibilidades inimaginables para a inmensa maioría de cidadás romanas. Por suposto, non todas escribían en latín, nin tiñan formación, nin posición social. Exeria reuníase con outras mulleres as que chamaba sorores, irmás, coas que se dedicaba á oración, e é precisamente a elas as que escribe o seu itineratio ou peregrinatio. Rematadas as oracións nas primeiras comunidades cristiás, ofrecíase pan, non como alimento, senón como a carne do mesmo Xesús encarnado. E loábase e glorificábase o Pai do universo, no nome do Fillo e do Espírito Santo, pronunciando a continuación unha longa acción de grazas polos dons concedidos. Posiblemente o seu parentesco co emperador Teodosio, de orixe hispana, supuxo para ela unha axuda moi importante na súa longa viaxe, cos soldados imperiais protexéndoa en países descoñecidos. Ao longo da súa viaxe describiu, a través da palabra e quizáis debuxos, as singulares paisaxes que viu. Xa non fai falta que me acompañen. Este camiño é seguro. Deanlle ao emperador as grazas da miña parte por protexerme na miña viaxe de peregrinación. Esta pasaxe do itinerario de Exeria na que despide aos soldados que acompañaron na fronteira entre Persia, o Imperio Persa e o Imperio Romano, é unha proba máis que evidente de que Exeria era daqui da Galaecia. Por qué? Porque o emperador nese momento de todo o Imperio Romano é Teodosio, que había nacido aquí na Galaecia, e iso explica que tuvese esta atención dos soldados romanos que a guiaron ao longo da fronteira para prevenirse de calquer ataque por parte do exército persa. Coinciden, polo tanto, nese momento e explicaría que, sendo da familia do emperador, poidese ter a formación literaria, a formación cultural, nun ambiente que probablemente debe estar en torno ao que era naquel momento a capital da Galaequia, que era Astorga. Na miña viaxe nunca me sentín soa, nin con medo. A valentía e a coraxe acompáñannos, e o misterio vive ao noso arredor. Quen sabe se as illas Cíes non son as lendarias illas de estaño, as famosas Casitérides.